esa túa proba, compañeira? Home, digo eu, home, por Dios, decía Mosteiro que pouco máis é salgo de debaixo da mesa. Mira, Mosteiro, físicamente non estou debaixo da mesa, pero espiritualmente créeme que sí estou debaixo desa mesa. Logo, incollo dente, pero de momento imos ata Moaña, que ali están a celebrar as festas na parroquia de San Martiño, unha das máis queridas e concorridas do ano. Certo que o día propio é o martes 11, pero hoxe non queda atrás, porque hoxe celebras ali o día do Carme, forte tradición mariñeira tan nosa, claro, xa se poden imaginar como se pon iso ao redor da igrexa, cheo de veciños e de visitantes, todos xuntos para celebrar este encontro tan galego. Estamos a escasos minutos de que xa de comezos a procesión e vos que sodes da banda de Airiños do Morrazo, verdade? Sí. A ver, que se sinto vir tocar a unha festa tan importante como é o San Martiño? Pois eu creo que é un orgullo enorme e de poder vir ano tras ano aquí que non se perda. É unha das festas grandes daqui de Moaña, entón é un momento de, aparte de xuntarnos todos... Dicir que é unha festa máis familiar, quizá. Exacto. Entón, é que leva moitísimos anos, é dicir, nós dende pequenas vimos aquí a tocar coa banda, entón é maravilloso. Como é ese momento no que se canta a salve mariñeira? Uf, o momento de pelos de punta e emoción. Como se viven eses momentos previos a que saia xa a procesión? Moita emoción. Sí. Sí. Isto é unha alegría, unha mesa. Por moitos anos, toda unha vida. Síntese como algo especial, non? Hombre, o sea, unha emoción, para min, sobre todo, é unha emoción moi grande. Chega ao interior porque é moi bonito escutar como toda a xente unida vai cantar a Virgen e, bueno, iso ao final chega ao alma. Ti tes vido varios anos xa aquí ao San Martiño, aquí en Moaña, pero é a primeira vez que ves co teu tío e troubeches a teu tío contigo. Sí, sí, este ano trouxeno porque, bueno, eu penso que lle vai gustar. Que se sinte o levar en hombros a Virxe? A Virgen pesa, pero emocionalmente non pesa nada. É incluso difícil definilo con palabras, non? Posible. Humberto, estamos contigo, presidente da Comisión de Festas. Sí. Parece que a chuvia, por fin, pois respetou a Virxe e a San Martiño. Home, deu-nos un respiro para xa miraxe que a canto nos deu, Fálanos un pouco da tradición desta festa do San Martiño. Por que tan especial para os veciños daqui da zona, da contorna? Bueno, porque, en principio, porque é o patrón de Moaña. Xa sempre se festejou moito, sempre foi moi venerado. E nós, pois, tamén, mentres poidamos, vamos seguir coa tradición. Ana, xa rematou a procesión, rematou a misa, e agora, cal é o seguinte paso aquí na festa do San Martiño? Agora o seguinte paso, os das casas, que veñen os invitados, ainda van pos furanchos que comemos ás 4 da tarde. Ai, sí, pero canta persoa se pode xuntar na túa casa Na hoxe? miña casa hoxe son 20 e algo. Te abrenos as portas da túa casa? Abres as portas da miña casa. Pois imos logo. E isto chegará pros 20, non sei eu, Ah, disto ainda temos comida para mañán. Pero a mí non me chega, Non sei, non me chega, a min non, Para mañán Moito. é para pasados, a mí non xo mirarás. Ti colliche o relevo do teu irmán que ten agora 96 anos. Ele andaba ao mar, pero cando viña e acababa en San Martiño, sempre nas comisións, e despois de jubilarse estuvo sempre todos os anos. E o irmán ese máis o meu gemelo, que era o que estaba aí, os dous. Tiveron os dous. Agora o gemelo deixou unha, iso me le quedei eu. Onde collen 22, collerán 24, non? Hombre, entón, por que non? Hai sitio para nós, los dous. Rosiña, vamos comer tamén. Aquí o que veña por a porta, pois ala, apaiste un sitio máis. Perfecto. E chegou xa o momento de sentarnos no sofá de contar as historias, Adri. Que Por agustiño, fin, as que historias